Bueno, pois moi bo día a todos e a todas, moitas gracias por estar un día máis aquí, un lunes máis, efectivamente, cubrindo esta rolda de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno que tivo lugar a primeira hora da mañá aquí na Diputación. Bueno, unha orde do día extensa, con 38 asuntos, con 38 acordos, que permitiron mobilizar preto de 1 millón de euros, 998.000 euros, e, como sempre, intentar chegar a todas as partes, a todos os ámbitos da provincia. Colaboración con concellos, como saben vostedes, o noso ADN, a nosa razón de ser, e, neste caso, tamén con concellos, con entidades de todo tipo, con entidades sociais, deportivas, culturais, empresariais, do mundo do turismo, prácticamente de todos os ámbitos, porque a Diputación está para colaborar con toda a provincia e con todos os sectores. E tamén un xeito, dous acordos un pouco marxen moi destacados, sobre todo un por impacto, que a resolución desta orde de axudas para reforma de vivendas, pequena reforma de vivenda e adquisición de material para persoas maiores de 65 anos, que, sendo a segunda edición, desbordou todas as previsións e nos pon no camiño de que temos que seguir por esta vía, porque desde logo é moi ben admitida. Fago referencia, logo tamén faremos referencia ao final a outra cuestión, pois, que afecta interna da transparencia do goberno, como é a ciberseguridade da propia institución. Pero, bueno, vamos a comenzar por este acordo, esta resolución desta segunda convocatoria de axudas destinadas á reforma de vivendas e adquisición de equipamento técnico para maiores de 65 anos, que aumentou este ano un 50% a súa cuantía. Bueno, pasado fixemos o primeiro por 100.000, este ano puxémoslo en 150.000, pero, bueno, a verdade é que o éxito, xa digo, foi total. Neste caso, outorgáronse 70 axudas que permitirán mobilizar máis de 225.000 euros en obras de mellora das vivendas. Como decía, foi tan importante que nun só día se agotaron os fondos. Houbo 300 solicitudes e, xa digo, o día seguinte se esgotaron. Está claro, e aí mostramos o noso compromiso dende esta institución de que esta axuda non solamente se vai a consolidar, es que esta liña non solamente se vai a consolidar, sino que se vai a aumentar, porque, o igual que fixemos outro día con entidades sociales, eu outro día falaba na reunión de presidentes provinciais en Castellón, donde nos puxeron, bueno, pues nos pedían exemplos de boas prácticas, e un dos exemplos de boas prácticas que puxen foi o dos servicios sociais, asistencias, os diferentes programas sociais que se levan a cabo nesta institución. Algún aspecto como este, non? Pero, bueno, pues tocamos prácticamente todos os ámbitos, intentamos facilitar, neste caso, a relación dos cidadáns, ca administración, facilitarla tremendamente e tocar todas as súas necesidades, e por iso é moi importante axudas como esta. Efectivamente, non solamente vamos a manteñer, senón xa o meu compromiso como presidente de ampliar moito máis todavía esta liña de axudas, porque intentaremos que o mesmo que nas liñas de axudas ás entidades sociais, que este ano aumentamos o 70% a súa cuantía, chegamos prácticamente ao 100% das solicitudes, pois tamén aquí vamos a intentar chegar a que se poidan facer prácticamente, bueno, casi todas as obras que se necesiten e adquirir pois ese material que fai que as persoas teñan unha maior calidade de vida na súa casa, no seu entorno, non teñan que deixalo, e ademais, bueno, pois non deixan de ser pois factores tamén de dinamización económica, xa que se leva a cabo pois esas obras e esa adquisición destas material técnico, non? Bueno, pois das 150.000, 120.000 foron para investimento en obra e 30.000 restantes, estos 150.000 para pois adquisición de outro tipo de material, non? Isto garante que o grosso da axuda pois realmente teña unha perdurabilidade no tempo, e xa tamén indicar que unha persoa beneficiaria recibe unha media de 2.142 euros, e máis da metade, o 54,3%, alcanzou a cantidade máxima que pode levar unha persoa, que é 2.500 euros por solicitude, é dicir, 500 euros máis que na primeira convocatoria. O impacto do programa alcanza o 30% dos municipios da provincia, hai municipios que destacan
probablemente porque fixeron unha divulgación especial deste tipo de axudas. O segundo ano, a xente, en canto lle explicas e o seino de primeira mão, pois lle cumple coas súas necesidades, e a verdade é que os servicios sociais lle axudan e fan a petición, xunto ca facilidade que pon a administración, pois evidentemente conseguimos que pois moitísima xente, xa digo, fixera as solicitudes, o día seguinte estaban esgotadas. O obxectivo, como decíamos, facilitar a mobilidade e a autonomía dos nosos maiores no seu domicilio, que poidan permanecer na súa vivenda habitual, que poidan permanecer na súa contorna e que poidan estar coa súa xente, acompañar ese envellecemento activo, seguro e digno, que é un dos máis obxectivos máis buscados por esta institución, porque é un claro obxectivo de política orientada ao benestar dos maiores, un dos máis numerosos da provincia, e facilitar tamén o envellecemento na súa propia casa e no seu propio concello. Bueno, logo xa no apartado de cooperación, pois esta Xunta de Goberno, como decía, fixo a habitual liña de acordos, neste caso 10 axudas a 7 concellos e mancomunidades por un importe de 403.528 euros. Como sempre, están destinados a infraestructuras deportivas, melloras de locais, de actividades, melloras viarias, etc. Non? Bueno, pues, por exemplo, destacan algunhas delas, teñen todo detalle na nota de prensa que se lles dá e o poden consultar, pero algunhas delas, pues, o 117.000, casi 118.000 euros por Concello de Lobios para melloras no entorno do balneario de Lobios, ou 50.000 euros para a mancomunidade do Concellos da comarca de Verín para gastos de funcionamento, o propio Concello de Cualedro que prácticamente recibe 63.000 euros para a pavimentación da pista do Larouco, etc. E os demais teñenos aí todos, efectivamente. Como sempre, tamén indicamos nesta comparecencia, efectivamente, que a Diputación non solamente coopera con concellos, sino que tamén coopera con entidades de todo tipo. Neste caso, casi a mitade dos acordos das cantidades de hoxe, 444.730 euros, se destinaron a 20 colectivos dos máis diversos ámbitos, entre eles asociacións de persoas enfermas e con discapacidade, organizacións humanitarias, o mundo empresarial, de promoción da enogastronomía, da cultura e das mulleres rurais. Bueno, pues, algunhas tamén ten o detalle de todas as axudas, pero algunhas importantes, pues 40.000 euros para a Fundación de Discapacitados Psíquicos Terra de Celanova, ou 30.000 para o Banco de Alimentos de Ourense, ou 20.000 para a Federación Española de Deportes de Discapacidade Intelectual, FEDI, para o Campeonato do Mundo de Atletismo en Pista Corta Virtus 2026, ou 50.000 para gastos de funcionamento, neste caso no ámbito empresarial da Asociación de Empresarios do Barco de Valdeorras, a EVA, ou 45.000 para o Consello Regulador do Ribeiro, a Ruta 32.000, a Ruta de Viño de Valdeorras, etc. Non? A Universidade de Vigo, logo o funcionamento Real Academia en Cultura, Real Academia de Belas Artes, a Asociación Cultural Rebulir, etc. Non? E tamén no deporte, pois a Federación Galega de Fútbol para a Copa Diputación Masculina e Femenina, ou clubs como o Sporting de Celanova ou o Club Deportivo Verín, neste caso para a renovación do seu céspede. Bueno, todos os datos, xa o digo, teñenos na nota que acompaña a esta comparecencia. Bueno, tamén indicar que na mesma comparecencia, na mesma xunta, nos ocupamos de asuntos da casa, como é a aprobación da política de seguridade da información da Deputación. Todo o mundo sabemos nun mundo como é este, tan amenazado por cuestións informáticas, por ataques informáticos, evidentemente todo o que sea resolver ou adoptar materias de ciberseguridade ou acordos en materia de ciberseguridade como se fixo neste caso é moi importante, non? Na actualidade, a área de transparencia e goberno aberto estamos realizando os trámites para obter a certificación no Esquema Nacional de Seguridade. Iso implica dispoñer de protocolos para xestionar a confidencialidade,
integridade e disponibilidade de todos os datos da Deputación, protexéndoos fronte a danos accidentais ou ataques deliberados. En definitiva, o que intentamos é garantizar a calidade da información e prestación continuada dos servicios aos cidadáns. E, por último, nada, cuestión xa máis de trámite, como foi a modificación do Plan Provincial de Cooperación que afecta aos concellos de Barbadás, Celanova e Xunqueira, de Ambía, sempre respetando a súa autonomía, unha expropiación para a segunda fase da mellora da travesía de Ribela en Coles na OU 0552 e a proposta de uso dos espazos do Pazo de Deportes Paco Paz para a temporada 2027. En definitiva, como ven vostedes, tivemos unha, e remato xa con isto, unha densa orden do día composta por 38 asuntos, unha importante movilización de recursos que chega prácticamente a toda a provincia, todas as entidades de todo tipo da provincia. Estamos sobre a provincia, hoxe mesmo tamén aproveito para indicarles que se están revisando os traballos que estamos levando a cabo, neste caso en Abouza, en Viana do Bolo, un pouco centro cero, efectivamente, destas riadas que houve, e, bueno, decirles que pues, vai moi avanzada, a verdade é que vai incluso bastante mellor do que pensábamos, e probablemente pues, terminemos antes do que pensábamos, librando a esa aldea. Eran 10-15 días, probablemente baixemos los 10 días, co cual quedará, esta semana debería quedar prácticamente rematado. No obstante, hoxe están ali na visita, actualizaremos específicamente ese tema. É dicir, estamos pendientes da Bouza, estamos pendientes obviamente da situación da vaga de calor que hai obviamente en toda a provincia, e atento a calquera incidencia, tanto tipo de incendios como de outro tipo. Reclamamos, evidentemente, pedimos tamén e axudamos a levar a cabo políticas que melloren obviamente o confort das persoas, neste caso mediante pues, refuxios climáticos, consellos que sirvan para obviamente levar mellor estas temperaturas. En definitiva, nós o que buscamos desde este goberno principal é ocuparnos dos problemas reais das persoas, non? Acabamos de ver aquí, tomamos acordos que teñen un impacto directo sobre os maiores, tomamos acordo que teñen un impacto directo sobre concellos, sobre institucións de todos os tipos, e chegamos e preocupados por todos os problemas que hai no día a día. E, por lo tanto, isto é o que creo que en momentos como estes, onde a política a veces pues, perde un pouco o seu sentido de servicio público e nos ocupamos a veces en liortas particulares a todos os niveles, pois non, nós queremos manteñer obviamente esa idea de servicio público, obviamente que ten, e para iso pues, nos ocupamos das persoas, dos territorios, en ser útiles e nunca ser un problema para nadie. Bueno, isto é o que eu decía a Xunta de Goberno, e como sempre quedo a súa disposición para calquera cousa que teñan por interés preguntar, sexan da Xunta de Goberno ou de calquera outra cuestión que vostedes estimen. Buenos días, presidente. Buenos días. Normalmente me gusta dejar que primero pregunten los jóvenes, pero hoy estamos los veteranos. Bueno, pues ya está, tú. Entonces me lanzo yo para preguntarle dos cuestiones relacionadas con el Pleno del Concello de Ourense. Se habló, en primer lugar, empiezo por el tema de la incompatibilidad relacionada con el alcalde de Ourense, y le pregunto porque la portavoz del Partido Popular en Ruegos y Preguntas le preguntó y repreguntó a Gonzalo Pérez Jácome, y bueno, creo que ya supongo que habrá visto la respuesta que dio. Me gustaría que lo valorara. Y en segundo lugar, ya se esperaba, pero ahora está confirmado, que Gonzalo Pérez Jácome pretende llevar de nuevo un bono comercio antes de las elecciones. ¿Cómo valora el Partido Popular esta cuestión? Bueno, efectivamente, eu falaba quixen tamén facer énfasis nos acordos tomados, e quizás, sobre todo, no obxectivo dos acordos e no clima no que se toman estes acordos. É dicir, como ven vostedes aquí, nos vimos aquí a tomar acordos, a comparecer ante a prensa, a examinarnos ante vostedes, dándolle conta de todo o que ocurre, para que vostedes nos hagan as preguntas que consideren, e sin ningún tipo de líos.
sen ningún tipo de controversias, non? Isto creo que é un marco que debería presidir a actuación pública dos servidores públicos, non? Dos responsables públicos, non vir aquí a dar líos en cousas que para min están moi claras. Por suposto que vou a contestar o que usted me pregunta, porque obviamente tamén me sentín aludido por esas declaracións, pois se me mencionou con nombre e apellidos e, por tanto, creo que debo contestar ou estou legitimado para contestar como tal. Bueno, se chamou desde ignorante, home, resulta un pouco sorprendente que unha persoa que non sei que estudios de Dereito ten, lle chame ignorante a un letrado da Administración de Xusticia. Creo que modestamente algo de Dereito sei, e cando falo, obviamente algo me trato de asegurar. Bueno, xa sabemos que sabe de todo e evidentemente, pois claro, o ignorante serino eu. Pero o que queira un non é o que é a lei. Il marca pretende un marco que non é a realidade. Vamos a ver, il fala dunha resolución que di que está pechado todo o asunto das incompatibilidades, porque a Audiencia Provincial determinou que eso non era delito. Pero que non sexa delito unha cousa non significa que sexa legal e que non haxa unha irregularidade. Para que nos entendamos, o delito cun exemplo moi claro, dous exemplos moi claros que todo o mundo entende para que me sigan este razonamento. O delito de defraudación á Facenda requere que a cantidade defraudada supere os 120.000 euros. Pero se un defrauda 5.000 ou defrauda 10.000 ou defrauda 30.000 non comete delito. Pero é unha irregularidade que evidentemente conleva unha sanción administrativa e conleva o pago da multa correspondiente. Por lo tanto, que non sexa delito non significa que sexa legal e que non sexa irregular. Podíamos falar co mesmo co delito de contra a seguridade do tráfico, cando que non supere a cantidade exigida para ser delito levar tanto o xulgado non significa que cando das positivo todo sea perfecto, porque che quita en vía administrativa, che quita un carnet, che pone unha multa, etc. Entonces, eso non pode ser unha patente de corso que a audiencia dixera que por certo, todavía é recurrible, e non é descabellado recurrir unha resolución en onde o xuiz en primeira instancia e o fiscal apreciou indicios de delito. Eu creo que desde logo, nadie vai a discutir a resolución da audiencia. Non serei eu que a discuta. Pero tamén, cando menos, existe unha dúda porque un xuiz encontrou indicios de delito e un fiscal acusou, además da acusación particular, que xa podemos decir que, bueno, que eso xa estaba previsto, non? Vale. Entonces, e preténdese decir que esa resolución pon fin a toda a situación de incompatibilidades. Non. Simplemente, se eso se confirma, o que estaría claro é que eso non sería un delito. Pero hai que esperar, primeiro, a que se confirme, a que se recurre, salga o recurso. Pero supoñamos que se confirma, efectivamente, eu non teño ningún interés en que sexa condenado este señor. Non sei se ele ten interés noutras cousas, eu desde logo non teño ningún interés. O que teño interés como servidor público, sobre todo cando se me achaca a ignorancia, é de explicar as cousas. E entonces, que ocorre? Bueno, pois ocurre que vai preguntar, na mesma línea, porque son un ignorante, que vai preguntar que irregularidade, isto estou contestando as súas palabras, non as provoquei eu, di que vai preguntar aquí na Diputación que precepto constituye esa irregularidade, que pregunte que xa lle contestaremos, pero eu lle diría máis, por que non lle preguntou aos seus técnicos? Por que non lle preguntou ao seu secretario e ao seu interventor? Por que non lle pon encima da mesa esa situación, eses feitos nos que expoña cal é a súa actividade privada, canto percibe por esa actividade privada, e logo que lle informen se ten que pedir ou non a compatibilidade. Eu empezaría por aí. Eu son alcalde, dende logo, se eu tuver esa dúbida, a quen eu preguntaría, non iría preguntar yo á Diputación, Ainda que son o presidente aquí, eu preguntaría aos meus técnicos no Concello porque é unha cousa que me afecta como técnico no Concello. Bueno, non vou entrar, eu teño moi claro, porque así o determina a lei e así se lle contestará, temos moi claro que unha actividade privada que conleve a percepción de ingresos públicos ten que ter declaración de compatibilidade. Parece que hai unha actividade privada que conleva uns ingresos públicos moi elevados, cando menos debería consultarse eso e non dicir que un pode cobrar o que lle dá a gana. Eu creo que cobrar o que lle dá a gana non pode cobrarlo nadie, e tampouco il, por lo tanto, non creo que pode ser xuiz e parte.
E, por tanto, eu creo que o que ten que facer é facer esa pregunta, dicirlle si, como di il, que senón tamén lle preguntaremos nós, está dado de alta como autónomo, se está dado de alta como autónomo, digo, analizando o que poñía o auto. Se está dado de alta como autónomo, insisto, non estou afirmando, estou dicindo o que poñía o auto, eso non preguntaremos rival. Se está dado de alta como autónomo, se é o administrador único dunha sociedade que ten uns ingresos o triple do que cobra, eu creo que cando menos hai a dúbida de que debe pedir compatibilidade, porque entonces cana ten que pedir. Non sei, non acerto, porque eu como funcionario, se dou unhas clases que é unha actividade compatible, e me excedo do número de clases que hai, o primeiro que me fan é quitarme o complemento específico. E desde logo non estamos falando de 211.000 euros ao ano, Por lo tanto, eu creo que iso é o que ten que tenerlo claro. Pero en todo caso, el terá que contestar esas preguntas, e digo yo, non hai ningún problema. Se preguntan na Diputación, contestaremos na Diputación. Se me pregunta a mí, contestaremos na Diputación. Teño o argumentario legal, lóxicamente, para contestarlo, non? Pero eu dicía outra cousa. Por que non o pregunta no seu concello? Por que non lle pregunta aos seus técnicos? Por que non ou por que non plantea esa declaración de compatibilidade? Eu insisto que ese tipo de afirmacións non son correctas. Outra cousa, contesto e despois do bono comercio, pero xa ao tenor desto. Na mesma comparecencia, fíxose referencia, se non recordo mal, a declaración de bens e intereses que debía ter presentado xa desde o principio, non? E que non tiña presentado, o único da corporación que non tiña presentado. Eu sigo dicindo que isto a mí me parece, bueno, cando menos, non sei, non sei, non é irregularidade, pero desde logo un proceder que non é normal. É dicir, calquera electo, calquera persoa electa, cando tomamos posesión, presentamos a nosa declaración de bens e intereses, e presentámola no órgano que nos corresponde. Evidentemente, cando tomo posesión como alcalde, presento no meu órgano, no meu concello, e todos os alcaldes facemos o mismo, e todos os concejales facemos o mismo. Primeiro aquí preséntase tarde, e logo preséntase na Diputación, cando non é diputado. Entón eu pregúntome, vale, il dixo que era legal, sí, é certo, é legal. É legal presentala nun órgano no que non é membro para a súa custodia aquí, efectivamente. E saben por que é legal? Pero non é legal probablemente por razón que il dixo. Saben por que é legal? Bueno, pois é legal porque esta norma foise modificada no ano 2003 en pleno casos de presión terrorista sobre os concelleiros do Partido Popular e do PSOE, os concelleiros constitucionalistas a principios do 2000, cando sofrían esas presións, e cando presentaban as súas declaracións nos concellos, efectivamente gobernados mayoritariamente naquele momento por Herri Batasuna, naquele momento, pois atopábanse con que as súas pertenencias eran públicas e eran blancos fáciles, sabíase onde tiña o piso, sabíase o que tiña nunha cuenta, tanto para unha vigilancia como para unha extorsión. Evidentemente, iso é o que permitiu que os cargos electos pudieran presentar as súas declaracións nun sitio diferente ao que onde pertenecen. Creo que non é o caso. É legal, sí. É o correcto? Creo que non. Se tú non confías no teu concello para presentar a propia declaración de bens e intereses e a tens que facer aquí, de verdad non entendo a razón por qué. Vale. Con isto contesto as dúas cuestións, tanto incompatibilidades como declaración de bens e intereses. E insisto, contesto por alusións. Eu non veño aquí a crear ninguna polémica, pero desde logo tampouco vou a quedarme calado ante alusións directas, e menos insultos como a ignorancia, non, a través dunha terceira persoa. Non me gustan, eu non fago ese tipo de afirmacións, pero desde logo non vou poñer a outra meixela cando se me ataca deste modo. Bono comercio. Unha das cousas que tamén sacou o señor alcalde foi, efectivamente, este bono comercio. Bueno, todos xa o esperábamos,
Tampouco hai moito novo baixo o sol, porque todo o mundo viñamos falando, ustedes viñan falando, todo o mundo viña falando políticamente, en que efectivamente iba a fazer o bono comercio o mesmo que fixo hai 4 anos, curiosamente en véspera das eleccións municipais. Evidentemente notase que a preocupación polo comercio ten moito que ver ca proximidade a unhos comicios electorais locais. Non é tanto unha cuestión estrutural, non se trata dun apoio ao comercio estrutural, con campañas, por exemplo, como fai a Xunta, e tamén as que colabora modestamente esta Diputación. Unha campaña durante todo o tempo, por exemplo, esas campañas que facemos, que fai a Xunta, nas que colabora a Diputación para a modernización das plazas de abastos, onde invertimos moito diñeiro para modernizar o comercio de proximidade. E, obviamente, non fai nada deso. E máis, levamos un ano perdido para a sociedade, ca plaza de abastos de Ourense. E el que decía que quería que esa plaza estuviera terminado e que os ciudadanos recuperaran o uso público da Alameda, pois levamos un ano perdido, porque ese plazo non computa. Non computa para a extinción da concesión. Non computa mentre non se arregla a plaza. Por lo tanto, un ano máis perdido, e agora o que quere é que o Concello da capital, que ten máis dinheiro que nadie, que as outras administracións lle paguemos aos comerciantes da plaza, lle paguemos todo o arreglo nun edificio municipal. E despois saca o bono, non? O bono comercio. Nos facemos os arreglos, axudamos a xente, facemos os arreglos, xa digo, logo, hai multitud de baixos municipais, tanto no entorno da Praza de Abastos, como na Praza da Ponte, que, home, podíanse ter utilizado para dinamizar o comercio, evidentemente para facilitar ese comercio. Por non decir que se perdeu a subvención de fondos europeos, a subvención de Merck Plus, que era unha subvención para a modernización, para a digitalización e para a modernización dos comercios, e que se perdeu unha máis por a súa falta de xestión, por a súa falta de planificación. Por tanto, apoiar o comercio é apoialo con medidas estruturales que duran os 4 anos, vale? É apoialo con inversións, é apoialo con programas, é impulsar a digitalización, é impulsar a competitividade, e eu non vexo que fixera nada desto nestes 3 anos. Agora sí, se convoca un bono que ten un claro tufo electoralista. Está claro que nos pretende poñer na dicotomía de que bono sí, bono non. Non, aquí é apoio sí, apoio non. Non é bono sí, bono non, é apoio sí. Usted preocúpese do comercio en outras cousas, usted preocúpese das instalacións, usted preocúpese da digitalización e da modernización, usted preocúpese de pagarlle aos proveedores, usted preocúpese de que haxa unha boa mobilidade, usted preocúpese de campañas específicas como fai a Xunta, co bono comercio anual, non cada 4 anos, anual. Eso é o apoio que ten efectivamente o que debe ter. Bueno, entonces, obviamente, estas son as premisas das que parte o Partido Popular. Apoio ao comercio total. Durante todo o tempo. Apoio aos consumidores total, para a dinamización económica total. Que non dille que é pa dúda, non somos o partido do non. Pero outra cousa é apoio nos términos electoralistas que este alcalde pretende. Eso, por suposto, temos que analizar detenidamente en base a isto que ya se acabo de decir. Bos días, presidente. Bueno, eu agora co tema que estaba comentando Miguel do bono comercio, isto todo, bueno, xa dixo vostede que, bueno, que era algo que estaba claro que se iba a facer, pero, bueno, isto todo faino porque se lle permitiu, sigue facendo cousas, sigue facendo declaracións, e non hai unha rolda de prensa onde os medios de comunicación lle podan preguntar a él cara a cara como está facendo vostede aquí. Non estou dicindo nada outro mundo. Interesante sería que nos, todos os medios de comunicación, ves unha rolda de prensa que se lle pudera preguntar a él, a usted a súa versión, pero claro, nos interesaríamos tamén saber a él cara a cara, pois preguntarlle a él, señor, por que pasa isto? Deixaron de facerse a rolda de prensa, entonces claro, non hai unha información que chegue directa como estamos falando agora con vostede. Era interesante, desde aquí digo, que o alcalde de Ourense debería facer roldas de prensa
neste caso, para poder preguntarlle estas cousas. Pero claro, se non permite facer esas roldas de prensa, é imposible poder compartir con vostede, decirlle a vostede, entonces, claro, vimos aquí e facemos a vostede, que, bueno, se agradece que nos poda dar e contar isto todo. Eu quería preguntar, presenta a declaración de bens e interés na Diputación ou no Concello? Presentou unha? Na Diputación, sí. E no Concello? Que eu non sei no Concello. Eu creo que non. No. Que presentou aquí, cumpliu aquí que a presentación nun lugar... No, pregúntale a vostede. Eu sí. Hombre, vale, claro. Vale. Eu preocupo, pero claro, eu presento a declaración, está aí Franco, sabe? Vale. Eu presento a miña declaración, claro, como a todos os membros desta corporación, presento cando tomo posesión, efectivamente, cada ano presento a miña declaración da renta, está en internet. Vale. Escaneada. Preguntei tamén para que vostede, precisamente para que vostede conteste, que nos gustaría, insisto, sí, de que o alcalde de Ourense que nos... Pero permíteme, Vidal, é que a min, cando tomo posesión, ou cando vou a toma de posesión como alcalde, a min o secretario xa me pide antes. E outra cousa que non se cumpla, eu xa lle entrego sempre antes. Lóxicamente, como facemos todos, por menos no lugar que aquí no que eu saiba tamén aquí en Ourense, por menos o meu grupo. Outra, se me permite, cree que, falando do tema da Plaza de Abastos, que sigue estando parada aí, temos o edificio, falta o que lle falte, nun momento iba a ser 1 millón de euros que puña a Xunta de Galicia, quedou en nada, a día de hoxe, pues bueno, vai chegar o tema das eleccións, cree que vai pasar algo de cara a Plaza de Abastos, pensa, intúe? Vamos a ver, e o outro día nos levamos loitado por a Plaza de Abastos, lóxicamente, e levamos loitado de unha maneira tan clara que é que poñemos todo o diñeiro, é dicir, vostede sabe que estamos reformando Xinzo, vais a reformar Ribadavia, Carballiño, Ribadavia, e aí o Concello pon unha pequena parte, fundamentalmente a Xunta de Galicia, se non recordo mal o 80%, o 20% pono a Diputación para axudarlle aos concellos a que non poñan a súa parte e hasta un 10% pon o Concello. É dicir, que nunha reforma de 600, 700 mil euros o Concello con moito menos orzamento termina chegando 60, 70 mil euros, non? Bueno, pois aquí nada, aquí o planteamento era que o puxeran a Xunta de Galicia 1.200.000, o puxeran a Diputación 400.000 euros e o demais lo puxeran os comerciantes. Iso foi o que se ofreceu, os placeiros. Iso foi o que se ofreceu, reiteradamente. E se pedía un plazo de execución normal. Bueno, pois, agora o outro día dixo que non, que había xa habíamos chegado a un acordo. Non. Falamos, porque cambiou as reglas de xogo no último momento, é dicir, íbamos licitarnos, iba a licitar a Xunta de Galicia, iba porque a que máis diñeiro ponde, con moita diferencia nese proxecto, e os demais íbamos a colaborar como correspondía. Bueno, pois de repente dixo que o licitaba IL e que nos pasaría un convenio. Estamos pendientes de que nos pase o convenio, por lo tanto, ese acordo que dixo de que había un acordo, está suxeito a que nos presente un convenio que hasta este momento, por lo menos eu non coñezo. Y quería hacerle una pregunta más porque se ha conocido en las últimas horas, o no sé si este fin de semana, esa fecha del 18 de julio en Santiago de Compostela, que se presentarán los nombres. No sé si vamos a tener que esperar hasta el 18 de julio o vamos a saber antes el nombre de la candidata, será candidata, o si ahora puede haber candidato. Bueno, yo solo digo una cosa, Miguel, somos bastante previsibles y por lo tanto creo que tampoco, creo que hay que respetar los tempos do partido. El partido puxo, además colleu Galicia para presentar os candidatos, os cabezas de lista de toda España, de todas as capitales de provincia de España, capitales autonómicas, que se van a facer en Galicia, é por algo, e eu creo que ese acto merece ese respecto, porque, lóxicamente, lo teñen por aí, pero non vai haber grandes sorpresas, e digo eu tampouco. Nós somos un partido previsible, igual que ustedes me ven aquí, non ven que un día, un lunes conté unha cousa, eu non sei, conto unha cousa completamente distinta. Se as cousas non cambian, non hai por que facer grandes cambios, lóxicamente, e, por lo tanto, nós aí o que vamos a facer é... Esta cidade está falta de ocurrencias. Esta cidade o que necesita é traballo serio, riguroso, planificado e realmente aproveitar as potencialidades que ten. De líos e de ocurrencias, eso deixámosle para outras forzas políticas. Desde logo o Partido Popular non vai entrar nese circo. Alguna cousa máis?